Malia a chuvia, Caldas non quedou na casa. A vila colleu este sábado unha manifestación multitudinaria como había anos que non se lembraba no municipio. Unhas 2000 persoas participaron na marcha para amosar o seu rexeitamento ao trazado da variante oeste. Un proxecto que presentaba no pasado mes de xullo o Ministerio de Transportes e que espertou a preocupación de moitos veciños da zona. Todo explicaron porque esa infraestructura suporía partir en dous lugares e parroquias de concellos como o de Caldas e o de Portas por culpa do acceso ao porto de Vilagarcía. Lamentan que con ese trazado están a condenar a morte o rural. A marcha arrancou da esplanada do Hotel Sena e tivo como punto final do percorrido a Praza das Palmeiras, onde se lle deu lectura ao manifesto. Foi convocada polas plataformas veciñais que lideran a oposición a este trazado. Nela tamén estiveron presentes os representantes dos tres grupos políticos da Corporación de Caldas, PSOE, PP e BNG. O alcalde o socialista Jacobo Pérez celebraba o éxito da convocatoria e di agardar a que pronto cheguen boas novas de Madrid sobre o actual estudo da variante. A manifestación chega semanas despois de que os afectados entregasen na subdelegación do Goberno en Pontevedra unhas 4700 alegacións contra o estudo da infraestrutura.